A vila noiesa volverá a ser referente na música do jazz, como ven facendo nos últimos 11 anos. Da man do músico local Quim García, verdadeiro alma mater deste evento, e coa organización da Concellería de Cultura, a cita, unha das máis importantes das que se celebran en todo o territorio nacional, terá lugar os días 14 e 15 deste mes de agosto. Este ano había a solución fácil de anular absolutamente todo, e había a solución de poñerse a traballar a cambiar todos os protocolos, a contar, lóxicamente, como sempre, con Quim García como director do festival, e saber hasta onde podíamos chegar e que podíamos facer. E que un ano máis podamos ter un dos mellores festivais de jazz de Galicia, por suposto, e de moitos sitios de España. Como prato forte nesta edición destaca o concerto de Perico Sambet, o artista internacional de jazz máis importante de España. Será o sábado 15 a partir das 10 da noite na Praza da Constitución. Vamos a ter o que nos quedaba por traer realmente dos músicos de renombre español, que é Perico Sambet. Perico Sambet bueno, que podemos falar? Pódese dicir que xunto con Jorge Pardo, o artista internacional de jazz máis importante de España, porque no seu currículum ten máis de 30 discos, nos cuales está o grandísimo Tete Monteliu, co cal gravou xa con 18 anos ou 20 anos, era un rapaciño, no ano 80. Un día antes subirase ao escenario a música valenciana Olaya Alcázar, que ofrecerá un concerto no que se mesturan ámbitos do pop, neosoul e rhythm and blues, con toques de smooth jazz. Temos unha cantante tamén valenciana que se chama Olaya Alcázar, que se formou en Berkeley, en Estados Unidos, e que hoxe parece unha cantante moi importante, estuvo en Broadway, en infinidade de musicais, dá clases na Creativa de Madrid, é unha rapaza xovenciña que fai un jazz, pode interpretar temas tan clásicos de calquera de La Filla ou de calquera das clásicas, como ao mesmo tempo se pode meter nun estilo moito máis funkero. Os protocolos sanitarios establecidos limitarán a capacidade da praza na que se desenvolverá o festival. A Concellería de Cultura informará nos próximos días a través das súas propias redes sociais da forma de poder retirar as invitacións para poder asistir aos concertos.